Este é o castro de Arxeriz, inmerso no ecomuseo da parroquia de Fión, no Sabiñao. Este poboado fortificado comeza a ver a luz grazas á campaña arqueolóxica que se reanudou no mes de xullo. Trátase da segunda fase das escavacións da zona que se iniciaran o pasado verán e que desta volta están a chegar gratas sorpresas con vistas ao Cabo do Mundo. Esta é a segunda campaña, houve unha primeira o ano pasado, con os resultados que non foron de todo satisfactorios, inda que nos fixeron abrigar esperanzas de cara a seguir, e de feito este ano porfiamos na idea da escavación e vemos que frutifican os sondeos, que son moi distintos dos do ano pasado e que fan presaxar pois un castro con bastante interés para o que é a zona e para o que é a propia divulgación da cultura castrexa. Os interesantes resultados dos sondeos nesta zona baixa orientada cara ao suroeste concretanse na aparición de construcións que fan intuir un poboado de características singulares. Trátase dun achádego de grande interese segundo os responsables do proxecto e por iso esta zona centrará os traballos do equipo a partir de agora. Esa zona, tal como acabas de relatar, é bastante interesante e fai presaxar o que podíamos definir como, para entendernos, como se fora un barrio, non? Aí están, o que podes ver son dúas casas, además con unha particularidade moi interesante que se repite no resto dos sondeos do castro, e é que aquí as casas teñen unha tipoloxía que se aparta bastante do que sería o cliché tradicional, non? De casas redondas prerromanas, casas rectangulares romanas. Bueno, pois aquí estamos nun castro onde todas as casas que van aparecendo son cuadrangulares ou rectangulares cos esquinales redondeados, non? E eso acompañado de que non aparece ningún resto de presencia romana, o cual nos estaría indicando que moito antes da presencia dos romanos, e aí ven o interesante e o específico do castro, pois a tipoloxía das casas non só era redonda, senón tamén rectangular ou cuadrangular, como é aquí no caso, non? Sen aparentes pistas de romanización nesta vertente do castro, hai firmes sinais dunha disposición aterrazada que representaría un aspecto moi característico e novidoso nos conxuntos da zona, habitualmente de forma cóncava, con vivendas no fondo rodeadas dunha muralla. Esta singular distribución poderase confirmar o remate dos traballos deste ano ou na campaña de 2015. E aquí parece que todo nos indica que estarían en disposición de terraza e virían subindo desde abaixo, onde vedes o sondeo, por toda a ladeira hasta esta zona, non? Sería unha fortuna dispor de un castro pois con esas particularidades e con esas características tan específicas. Os achádegos do castro completan a riqueza dos recursos do ecomuseo e achegan un valor engadido ao conxunto desta finca de Arxeriz, que recibe visitas diariamente, sobre todo nos meses de verán. Unha das ideas que nos temos que estaba na nosa cabeza cando puxemos a funcionar xa a escavación o ano pasado era, bueno, poñer en valor o castro, englobalo e incluílo dentro das visitas, que propiciara, e iso aí un aspecto moi importante, que os achádegos que se vayan atopando aquí pasen a formar parte de unha futura sala da prehistoria ou cando menos do mundo castrexo, co cal calquer visitante tería primeiro unha visión teórica explicativa acerca da vida dos castros e logo despois se podría desplazar hasta aquí a ver in situ como estaban esas vivendas, onde apareceron eses achádegos e además disfrutando dunha panorámica tan fermosa como se pode ver aquí desde este punto neurálxico da Ribeira Sacra. Polo tanto, a parte da intencionalidade é poñer isto en valor, utilizalo como un recurso de promoción turística de cara a esa promoción, valga a redundancia, da Ribeira Sacra, a par que tamén utilizalo como un recurso didáctico para escolares e para visitantes en xeral, non? Esta é a futura sala dedicada ao mundo castrexo, na que apenas foron colocados polo momento unha parte dos achádegos materiais destas dúas primeiras campañas. Curiosamente, a meirande parte das pezas atopáronse nos camiños e calexas fora das vivendas.
fusaiolas, bruñidores, muiños de todo tipo, tanto dos barquiformes como dos redondos e además de influencia teóricamente romana, que eso tamén é unha cuestión que está ahora en estudio e que parece que hai distintas interpretacións acerca dese tema. Logo hai moita cerámica, toda é cerámica negra. Bueno, hai que facer un inciso para decir que ningún dos achádegos que se leva sacado ata agora en cada un dos sondeos fai pensar en presencia romana, nin siquiera en influencia romana. A cerámica é toda unha cerámica negra. Certo que non ten demasiados dibuxos, pero bueno, pero é unha cerámica moi interesante, moi particular. Logo hai algún obxecto de metal, de ferro que está por definir, que habrá que estudialo, e logo tamén hai que salientar, pois, dentro dos achádegos, un anel de bronce que apareceu xusto ali naquel sondeo, e tamén naquel sondeo apareceron un par de fíbulas de bronce que, por a tipoloxía que teñen, habría que ubicalas entre o século II, século I, antes da nosa era, non? Trátase de pezas de indubidable valor, pero o proxecto arqueolóxico pretende enfocarse fundamentalmente a descubrir as estruturas do poboado, dados os resultados tan satisfactorios dos sondeos máis recentes. Quedan por diante 2 semanas de campaña e os traballos pretenden avanzar na escavación das 2 vivendas da parte suroeste e deixar a descuberto a vivenda posta a luz na croa, a parte central e superior do castro. E logo viría outra fase, que é a de estudio e restauración, sobre todo da cerámica ou das pezas que vos indicaba antes, que só as farán no seu laboratorio a empresa Terra Arqueos, que é quen técnicamente dirixe esa excavación, e logo unha vez que o teñan estudiado, que o teñan clasificado, que o teñan restaurado, volverán para Arxeriz, porque temos autorización, e esa sí que é unha noticia bastante boa e importante para nós, que Patrimonio nos permite, dado que formamos parte da rede museística da Xunta como colección visitable, nos ten autorizado a exhibición, o depósito e logo a posterior exhibición deses achádegos. A presente campaña arqueolóxica conta cun investimento de 35.000 euros, está impulsada polo Ecomuseo e a Fundación Xosé Soto. O pasado verán o orzamento foi de 32.000 euros. O director salienta que é preciso ter en conta que se trata dun tipo de traballos nos que os avances son lentos. Pero polo momento no museo non descansan e este domingo 17 de agosto ás 12:30 da mañá terá lugar a inauguración de novas salas dedicadas á cultura fluvial na Ribeira Sacra.